agradecidas. Aquí fose un recheo de queixo e tal, e pásalo un poquinho Un chourizo. Estamos aquilo. facendo lambonadas, boas lambonadas, que son perfectas para comer co café, pero tamén co té. A ti gusta o té? Sí, me gusta, sí. Sí? Sí. Non diría eu que é de té. Sí, pois sí, poño o dedo así. O dediño tamén? Home, claro, poño así a Era taza, o que che quería falar, porque o té ten pois todo un ritual en lugares como Gran Bretaña. E hoxe aquí na Hora Galega queremos aprender a tomar o té como mandan os libros. E pa iso, a nosa querida Hilda desprazouse ata Vilagarcía de Arousa, onde están a celebrar hoxe, ollo o dato, José Luis, escoita, o primeiro Afternoon Tea Concho. de Galicia, que non sabes o que é. Non. Por moi atento... Pero hazlo dicir. Hacho dicir Hilda, dende Vilagarcía de Arousa, como vai ese ritual? Boas tardes, outra vez dende Vilagarcía, dende este Afternoon Tea que non é o mesmo que hora do té, verdad, Cristina? Non é o mesmo, é unha ocasión un pouquiño máis formal. Vemos que tedes aquí os tés, é moi curioso porque eu sempre os fago todos igual e aquí vexo que hai que facer a distinta temperatura e distintos minutos de repouso. Efectivamente, temos por aquí este té, hai que hervilo a 90 grados e infusionalo 3 minutos. Porque senón pásase o que se... Pásase, efectivamente. Ás veces hai que poñelo non de menos, pero non de máis tampouco. Porque hai outros, por exemplo, mira, vemos este daqui que xa son a 200 grados 7 minutos, porque é un té que necesita máis tempo para infusionarse, para coller o aroma. Bueno, e vexo que ademais tedes pa aquí para darlle ao dente. Temos para darlle o dente, temos, mira, que acerca a cámara por aquí que vou te ensinar. Isto é un scone que os fixen eu, ábrese así. Isto que leva así para facer? Mira, isto leva fariña, leva manteica, leva levadura, leva moito amor. Leva pasas algún deles, mira agora que o preguntas. Este ten unha pasiña por aquí, mira, ten pasas algúns. E agora imoslle engadir o whipped cream, que esta tamén tiven que facela eu, porque hai que metela no forno 12 horas e despois deixar na neveira 9 horas. É a nata montada, pero elaborada. Aquí en Galicia somos de ir de viños, de merendar, pero non temos ninguna tradición equivalente a esta, verdad? Pois cóllesme aí, porque a verdade é que este é un té que é unha ocasión, para unha ocasión especial, como podería ser pois un cumpleaños, un aniversario de boda, unha ocasión máis bonita. Hai que decir que en Vilagarcía é moi importante o pasado británico. Sí, bueno, e sobre todo que no Club de Regatas, este club foi fundado polo avó de Camilo José Cela, por John Trullock. Daí que eu quixera hoxe celebrar este Afternoon Tea, dado tamén que vivín en Inglaterra 20 anos. Están invitados os socios, non? Todos os socios e amigos de socios. Queremos dar a coñecer isto e que estamos interesados en ter máis socios, por suposto. Está todo o mundo bastante arreglado. Estamos arreglados porque este é un té formal. Non é o té da tarde, é un afternoon tea, pero máis formal, con champaña. Podo vos explicar logo como facemos o cap. Perfecto, pois vamos preparando o champaña e quedamos aquí disfrutando desta afternoon tea.